Un momento, e os gatos pola ovella?
Pois entón vai a falda. É que isto é meu pico. Esto que hai. A mí xa me dixeron que se me de falda. O meu contrato non era emerxencia. Pois isto é unha emerxencia. Tens que axudarnos a sair do castelo. E logo, imos ir. Imos mostrar que non valemos outra cosa. Imos encontrar a espada e acabar con o gusto. E para que queres encontrar a espada? Pero non sabemos onde está. Para iso temos a nosa espada madrina. Ela axudarnos a encontrarla. Pero ti que penso que son un GPS. Isto non vou comprar. Veña, cariña guapa. Como isto, queres seguro que podes axudarnos a encontrar a espada? Por favor, por favor. Vale. Pero faredes o que eu vos digo. E nada de pedir tonterías polo camiño. Ide buscar provisión. Vémonos na entrada do castelo. Bueno, pois xa chegamos. E tal como dixo a miña espía, marcharon todos. Señor, eu isto non teño nada claro. Como que queremos facer? Por suposto que sí. No, señor, xa chegastes e verás que ben, xa andan todos a procura da espada. O castelo estaba leito. Pois veña, entramos antes que nos empezaron. Está seguro, señor, de que isto é roubar? Dice nada, estou a coller o que veu por dereito, porque ese rei usureiro engañou ao meu pai, con que o mago iba a derrotar o dragón. O mago señor unha marea de cartas, e o dragón volveu, tamén o noso reino, así que non estamos a roubar. Estou a coller o que veu por dereito. Esa é unha boa idea. Roubar os cartos, a espada, acabar con outro e casar con os intereses para ser o novo rei. A mí non de casar, non me convence. A mí tampouco, pero o da espada do dragón non estaría mal. Imagínate, seríamos uns héroes. Que me suena isto? Que alivio, xa estaba farta de tanto fingir. Uns creen que son criada e veña a mandarme limpar e facer recados. E os outros pensan que son espía e veña a mandarme mensaxes. Xefa, xefa, onde raios se meteu? Aquí estou, que del foi todo. E agora que? Agora vemos o meu plan maestro, correr e correr xa das cousas e dará comezo a unha guerra. E mentre uns pelexan e outros buscan a dichosa espada, eu porei co poder de todo. E dará comezo o meu reinado de maldade. Mami, xa chegaste. E xa chegou moi ben. E además aquí dos vos cartillos ao rei. Pero o dragón no monstro. Que dragón ni quereres? Eu fui fundito primero para meterlle no corpo. Pero o campesino dixo que lle comer as ovellas todas. E ben ricas que estaban. Pensaste como o churrasco do veio. Veña, non perdamos tempo. Imos ao bosque a provocar unha guerra. Ai, xa estou vendo. Morte, fame, piollos, e